Que tal, saúdo? Xornada complicada na rede ferroviaria das Rías Baixas. Todos os trens con orixe e destino Vigo quedaron suspendidos, véndose afectados centos de usuarios nas estacións de Pontevedra e Vilagarcía. Dentro dos minutos, imos cos detalles. Agora os titulares. Esta mañá pasaba a disposición xudicial nos xulgados de Muros o último detido pola súa presunta relación co alixo de 3,6 toneladas de cocaína comisado o pasado mes de setembro na Pobra no marco da denominada Operación Saona. A xuíza, despois de tomarlle declaración, decretou a súa posta en liberdade. A Deputación e o Concello de Sanxenxo irán da man para a mellora da seguridade viaria na estrada provincial entre Portonovo e a Bichona, coñecida popularmente como a Rúa do Río. Vaise actuar nun treito duns 200 metros onde se ampliarán as virarrúas, reordenarase o tráfico e melloraranse os servizos. 2025 deixa 11 doantes e 28 persoas receptoras de órganos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. A maioría de doantes, 8, fixérono en asistolia controlada, unha técnica que se empregou por primeira vez na área sanitaria hai un ano. O amor chega a Vilagarcía da man de Zona Aberta. O colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade pon en marcha a súa campaña de San Valentín. Co apoio do Concello van instalar o propio día 14 de febreiro un fotocall na Praza de Galicia para que os namorados poidan sacar fotos. Ademais, sortearán unha cea para 2 persoas. Ribeira quenta motores para a celebración do Entroido, que repartirá 8.500 euros en premios tanto nos concursos de disfraces como no Festival de Murgas. No apartado musical, o prato forte será a actuación de King África. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Esta mañá pasaba a disposición xudicial nos xulgados de Muros o último detido pola súa presunta relación co alixo de 3,6 toneladas de cocaína comisado o pasado mes de setembro na Pobra no marco da denominada Operación Saona. A xuíza, despois de tomarlle declaración, decretou a súa posta en liberdade. Segundo informan fontes policiais, trátase do irmán do principal líder da trama. Fora detido o pasado mércores na Pobra despois de efectuar varios rexistros no seu domicilio e na empresa do sector do metal que rexenta. Con esta última son xa 16 as detencións realizadas no marco desta operación, aínda que a día doxe só 7 deles permanecen en prisión. Detidos en Boiro 4 persoas pola comisión de 5 roubos con violencia e intimidación. A investigación levada a cabo pola Garda Civil de Boiro iniciouse en decembro do pasado ano, cando comezaron a rexistrarse feitos caracterizados pola súa gran violencia. Os agora detidos chegaron a agredir os propietarios dunha vivenda a que accederon para roubar e asaltaron en plena rúa a varias persoas que precisaron asistencia médica. O último dos episodios que se lles atribúe foi un atraco nun establecemento comercial no que ameazaron ao propietario cunha navalla. As pescudas realizadas polos axentes permitiron a identificación dos autores de todos estes delitos, que facían uso recorrente de armas brancas como medio de intimidación. Tras a súa detención, 2 quedaron en liberdade tras prestar declaración en sede policial, mentres que os outros 2 foron postos a disposición do xulgado de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión dun deles. Víamolo en portada, xornada complicada na rede ferroviaria das Rías Baixas. Todos os trens con orixe e destino Vigo quedaron suspendidos, véndose afectados centos de usuarios. Renfe tomou esta medida polas condicións meteorolóxicas adversas derivadas da chegada do temporal Leonardo e polo risco de acumulacións de auga en zonas potencialmente inundables do percorrido. A medida deixouse notar a primeira hora deste xoves nas estacións de Pontevedra e Vilagarcía, onde había moita indignación entre os usuarios. Algúns achegáronse a Talí sen ter coñecemento da cancelación do seu tren. Outros recibiron aviso a través do correo electrónico onde se lles indicaba que se lles daría un medio de transporte alternativo, servizo que finalmente non se ofreceu tamén por mor desas condicións meteorolóxicas adversas, véndose os usuarios na obriga de ir en autobús ata Vigo ou Santiago, aqueles que
porque lles cadraban ben os horarios ou tendo que botar man do coche particular. A cancelación ten un carácter indefinido e afecta a todos os servizos de media distancia e alta velocidade. E por cuarta xornada consecutiva, coñecida como Autovía de Marín, estivo pechada ao tráfico. A PO11 que une Pontevedra con Marín estivo cortada dende as 5:30 desta madrugada en ambos sentidos polo perigo de inundacións. Como nas xornadas anteriores, o tráfico reabriuse contra as 10 da mañá, tendo que empregar ata esa hora a alternativa da Estrada Vella dos Praceres. O de hoxe foi o cuarto corte consecutivo, algo que está a provocar na zona retencións e tamén problemas logísticos no transporte, tendo en conta o importante movemento que se rexistra no porto de Marín. Os cortes continuados nunha infraestructura tan importante como esta, como é a coñecida como Autovía de Marín, esgotaron a paciencia do Concello de Pontevedra. O goberno local elevou unha queixa formal ante o Ministerio de Transportes. Acúsano de pasividade ante os repetidos asolagamentos que impiden o uso da vía con normalidade. E reclaman ao goberno central que tome medidas para solucionar un problema que levan moitos anos sufrindo. 5 días consecutivos de cortes na P11 polos continuos asolagamentos esgotaron a paciencia do Concello de Pontevedra. O goberno local elevará unha queixa formal ao Ministerio de Transportes. E a manifesta pasividade á hora de deseñar e executar as medidas necesarias para solucionar un problema que causa, como tamén moi ben sabedes, moi serios problemas de mobilidade rodada, sobre todo co veciño Concello de Marín, pero tamén a toda a poboación da parroquia, fundamentalmente de Lourizán, e incluso no centro de Pontevedra. A coincidencia entre as fortes chuvias das últimas semanas e as mareas vivas asolagan a avenida de Marín, o que obriga a cortar o tráfico. Un problema de Vilaverde recorrente, permanente e coñecido dende hai anos. Problema que leva posto en riba da mesa dende hai moito tempo por parte deste Concello, que se puxo en coñecemento, se intentou sacar acordos políticos por diferentes vías, pero que a día de hoxe o único que conseguimos é que se nos metese nun lote dun estudo, macroestudo a nivel estatal de non se sabe que. Sobre as posibles solucións, dende o Concello insisten en que non é competencia súa propoñer medidas técnicas para rematar con estas inundacións. É unha solución técnica que terán que estudar os técnicos. Non podemos agora nos aquí sacar da chisteira ningunha ocurrencia por parte nosa. É algo que, como digo, ten a súa complexidade, é unha cuestión técnica e que terá que acometer o Ministerio, como así lle reclamou dende hai anos este Concello. A voceira explicou tamén que o Concello asistirá á reunión convocada mañá na subdelegación do Goberno en Pontevedra para abordar esta problemática, pero insiste en que a marxe de manobra do Executivo pontevedrés é limitada. Pero vos pensade que o único que está nas nosas mans neste momento, e de aí tamén a impotencia, é regular o tráfico nas rotondas de Manuel del Palacio. E que é o único que podemos facer. Entón, atopámonos con unha poboación, a nosa poboación da zona de Lourizán, que se queda atrapada no tráfico, atopámonos con que non hai saída para Marín, con que non pode entrar a xente en Pontevedra, con que nos atopamos con camións especiais e transportes especiais perdidos por pistas do Regueiriño, por exemplo. Pola nosa parte, toda a disposición a axudar no que poidamos e poñemos os nosos medios tamén para coordinarnos no que faga falta e que nolo pidan. Tamén asistirán a este encontro o Concello de Marín, as policías locais de Pontevedra e Marín, a Garda Civil de Tráfico, a Axencia Galega de Infraestructuras, a Autoridade Portuaria de Marín Pontevedra e a Demarcación de Estradas. A Deputación e o Concello de Sanxén xirán da man para a mellora da seguridade viaria na estrada provincial entre Portonovo e a Bichona, coñecida popularmente como a Rúa do Río. O organismo provincial achegará 646.000 euros para este proxecto, valorado en 920.000. Vaise actuar nun treito duns 200 metros onde se van ampliar as virarrúas, reordenarase o tráfico e melloraránse os servizos.
O presidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde do Concello de Sanxenxo asinaban este xoves no Salón de Plenos Municipal o convenio pro proxecto de mellora da coñecida como Rúa do Río. O proxecto contempla unha actuación nun treito de 200 metros na estrada provincial EP 9206 entre Portonovo e a Bichona. Unha demanda histórica, porque aquí, pois, creo que hasta xa houbera proxectos por parte da Diputación, pero nunca chegara a ser unha realidade. Nunca ninguén puxo o diñeiro necesario para facer esta obra. Isto foi posible. É un proxecto complexo, pero cando ao outro lado da mesa tes un alcalde como Telmo, pois o que é complexo se convirte en moi fácil. Unha intervención valorada nun total de 920.000 euros, dos que o ente provincial achega o 70%, alrededor de 646.000 euros, e o Concello de Sanxenxo os 277.000 restantes. Esa colaboración é clave, porque aquí o Concello fai un esforzo moi grande. Un 30% é unha contía importante. Vai a conlevar que, aquí o podes ver na infografía, que hai unha zona de convivencia no entronco KPO 308, a carretera que vai para Lanzada, dun sentido único, aceras máis anchas, a reestruturación da parte do aparcamento, visualmente o cableado sotérrase. Que esta obra vai a ser un antes e despois en esa zona, porque xa coa actuación que fixemos con outras actuacións, tanto da Xunta de Galicia, que foi a PO 308, máis o que se fixo tamén desde a Diputación todo o entorno do mercado, unir con todo isto, eu creo que vai ser unha zona moito máis amable e de moito máis desarrollo sostible. O proxecto busca mellorar a seguridade viaria e fomentar a mobilidade peonil nun treito moi transitado pola proximidade dun colexio. Hai ali unhas zonas que son máis estreitas, que é a primeira parte da Rúa do Río, que tal, que se vai humanizar con un pavimento pois amable para os peóns, pero hai que ter en conta que por aí entramos tamén por un colexio bilingüe, que é o colexio de Oabrente, moi importante. No acto, o presidente da Deputación destacou a partida orzamentaria de 40 millóns de euros reservada polo Goberno provincial para investir este ano na rede viaria da súa competencia. E o Partido Popular de Pontevedra reclama ao alcalde Miguel Anxo Fernández Lores un apoio sen fisuras á dragaxe do Lérez. Segundo Rafa Domínguez, todos deben ir da man para que no 2027 a Xunta poida iniciar os traballos que, dixo, permitirán recuperar o calado dos peiraos do Club Naval e as corvaceiras e a rexeneración dos bancos marisqueiros da Bocana da Ría. O voceiro do PP acusou o deputado do BNG, Néstor Rego, de tratar de boicotear a dragaxe por defender, asegurou, os seus intereses partidistas na Ría de Arousa. A formación conservadora desbota tamén a proposta do PSOE de Pontevedra, que continúa a reclamar que os áridos que se extraian dos fondos do Lérez se traten en terra, así como a ampliación do treito a dragar. Segundo Domínguez, ampliar o proxecto suporía iniciar todos os trámites administrativos. Ante esta situación, o PP de Pontevedra reclama a BNG e PSOE que aposten pola dragaxe e que deixen de pensar nos seus intereses políticos. E, en canto a Fernández Lores, exixiu que se pronuncie e aclare se comparte a posición do BNG en Madrid ou se está a favor de que a Xunta execute o proxecto como recollen os informes técnicos. O Concello de Ribeira investirá máis da metade do POS en obras en infraestructuras e servizos básicos nas parroquias, mentres que a contía restante vaise destinar a gasto corrente. A proposta do Executivo seiu adiante por unanimidade nun pleno onde tamén se acordou solicitar novamente o obradoiro de emprego conxunto con Porto do Son. O Executivo ribeirense sacou adiante a súa proposta para o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, do que lle corresponde máis de 1.700.000 euros. Algo máis da metade dedicarase a obras nas parroquias, entre as que destaca a construción dunha pista deportiva no Ceip de Olveira, a renovación de parques infantís, a pavimentación de varios camiños e instalación de redes para achegar os servizos básicos a todos os núcleos rurais. A pesar das discrepancias en relación a algúns dos proxectos, todos os grupos da corporación votaron a favor da proposta, que implicará a realización de obras por importe global de 922.000 euros, mentres que os 800.000 restantes dedicaránse a gasto corrente. Temos tamén unha parte que dedicamos a gasto corrente, estamos falando de 805.518 euros que se imputarán a cubrir os gastos do contrato de limpeza viaria. De aquí collemos pois o total da achega provincial do ano 2025 aplicada ao financiamento de gastos correntes e unha porcentaxe
da achega provincial do ano 2026. Como ben saben, é necesario coller parte destos fondos para aplicarlle ao gasto corrente, pois para poder facer fronte, valga a redundancia, a todos esos gastos correntes que temos no día a día dos concellos e que veñen derivados, pois en moitos casos, de incrementos de contratos ou de gastos de persoal, que como ben saben, pois nos últimos meses tivemos que dotar de orzamento para poder pagar ese incremento tamén do 4% que veu pois imposto da Administración Xeral do Estado, ou outros servicios que desde logo se facilitan desde o eido municipal. Tamén por unanimidade o Pleno deu luz verde o convenio de colaboración co Concello de Porto do Son para a solicitude conxunta dunha nova edición do Obradoiro de Emprego Taume nas modalidades de carpintería e conservación de montes. E o proxecto para a ampliación do polígono industrial de Auga Levada, en Noia, avanza con paso firme. Representantes de Solo Empresarial do Atlántico, entidade encargada da xestión do Parque Empresarial noiés, mantiveron un encontro co alcalde, Francisco Pérez, coa fin de trasladarlle as conclusións do estudo de viabilidade realizado para avaliar as condicións técnicas, económicas, urbanísticas e ambientais para unha posible ampliación deste parque empresarial. Segundo informaron fontes municipais, os resultados foron favorables á espera de que se rematen de perfilar os últimos aspectos técnicos do proxecto. Tanto SEA como o Concello buscan dar resposta ás necesidades do tecido empresarial da zona, xa que na actualidade a superficie industrial no municipio atópase totalmente esgotada. Pero o Executivo noiés, a creación de solo industrial é unha das súas principais prioridades de cara ao desenvolvemento futuro da vila. E a volta da publicidade falamos, entre outros asuntos, desa campaña de San Valentín en zona aberta de Vilagarcía ou da programación do Entroido en Ribeira con esa actuación estelar de King África. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. 11 doantes e 28 persoas receptoras de órganos e o balance que deixou o 2025 neste servizo da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. A maioría de doantes, en concreto 8, fixérono en asistolia controlada, unha técnica que se empregou por primeira vez na área sanitaria hai agora un ano. 11 doantes, 34 órganos e 26 receptores. Son algúns dos datos que deixou o 2025 na Oficina de Coordinación de Transplantes da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Un ano de récord. Estos datos son de récord. Si nos vamos a leer lo que se ha publicado en Galicia, el número de posibles de donantes eficaces que debiéramos tener proporcionalmente en relación a la población, está incluso por debajo de la media nacional. En concreto, extraeronse no complexo pontevedrés 2 corazóns, 5 pulmóns, 7 fígados e 20 riles. No caso dos tecidos foron 19 córneas, ademais de outros tecidos como osos e vasos sanguíneos. Siempre son más altas en hospitales donde tienen programa de implante de donación. Y eso por un lado. Y por otro lado, también son mucho más altas en hospitales donde cuentan con servicios de neurocirugía, porque nosotros en ocasiones derivamos pacientes de nuestro área a hospitales con servicios de neurocirugía, que finalmente son muchos de esos pacientes los que acaban siendo donantes. Estes datos son ben diferentes aos do ano 2024, cando só se captaron 3 doantes, un 72% menos. Un crecemento que se atribúe en gran medida á aplicación da asistolia controlada, que permite explantar órganos en pacientes que sufriron unha parada cardiorrespiratoria. Aplícase dende hai un ano e no 2025 foron 8 as doazóns que se realizaron mediante esta técnica, dando lugar a 19 trasplantes efectivos. Por la innovación que se va introduciendo, como es la técnica de la asistolia controlada, que da un margen de oportunidad mucho mayor que el de la multipárica. Una vez que la familia entiende que no hay nada que hacer, es cuando el equipo de coordinación de trasplantes le plantea, antes de desconectar las máquinas, podemos
preguntarle si estaría dispuesto a que sus órganos sirvieran para otras personas. De cara ao futuro próximo, a oficina xa pensa en estender as captacións de potenciais doantes. Actualmente a maioría localízanse en medicina intensiva, en concreto na unidade de coidados intensivos. A posta en marcha do Gran Montecelo podería abrir novas opcións. Pero ahora mismo pues también se puede empezar a plantear la donación para la cardiorrespiratoria en pacientes que no están en la unidad de cuidados intensivos, pero que sus facultativos, sus médicos responsables, están informándole de que su vida está acabando o ha acabado ya. Tamén no 2025 a idade media dos doantes baixou ata os 65 anos. En canto á oposición que en ocasións atopan as familias, o ano pasado non se deu ningunha entre os familiares de pacientes en morte cerebral. Pola contra, houbo 3 no caso de falecidos por paradas cardiorrespiratorias. A Fraternidade Internacional do Camiño de Santiago encargarase da xestión do albergue da Chaínza en Noia. O acordo foi posible grazas á asinatura dun convenio de colaboración entre o Concello e esa entidade. O modelo elixido para a súa xestión será o de hospitalidade mediante donativo. O Concello de Noia chegou a un acordo coa Fraternidade Internacional do Camiño de Santiago para a xestión do albergue da Chaínza. Non se cobrará polo seu uso, será mediante donativo, baixo o modelo de hospitalidade, como o resto de establecementos que rexenta esta entidade noutros camiños de Santiago. O modelo de explotación deste albergue é cunha asociación que é FIX, que é unha asociación que ten por principio fundamental a hospitalidade. É dicir, non hai unha tarifa de pago, senón que os peregrinos que usan o albergue o que poden contribuir cunha donación absolutamente voluntaria do importe que eles consideren oportuno, se é que se produce. Este é un aspecto diferenciador do que significa o traballo en albergues no camiño, basado na hospitalidade, non no negocio propio do albergue. Está xestionado por voluntarios desta asociación de FIX, que son unha asociación de hospitaleiros que xa están traballando noutros albergues, noutros puntos, noutros camiños e funcionando de forma moi correcta, teñen moita experiencia e ademais teñen a capacidade de captar e de promocionar a posibilidade de novos peregrinos que veñen a facer este camiño. A instalación será a primeira destas características que empezará a funcionar no camiño da Ría de Muros Noia. Os seus usuarios poderán ser únicamente peregrinos, que deberán acceder coa acreditación oficial. Creo que hai outros concellos do camiño que están valorando ou traballando para poñer outros albergues que reforzarían este de Noia, que é o primeiro, neste sistema de traballo, e creo que vai a ser un aspecto moi importante que diferencia de outros camiños, porque era algo que realmente se estaba perdendo, ese sentido de hospitalidade e de acollemento á persoa que ven a facer o camiño. Aínda así, a súa apertura aínda terá que agardar. As previsións é que o faga en Semana Santa, unha vez rematen as obras que aínda están pendentes de conexión á rede de abastecemento e de alumeado. Isto xa estaba iniciado fai tempo, non era posible rematalo e, de feito, se estuvo a punto de perder o convenio, porque a asociación estaba xa un pouco cansada de que dende aquí se lle deran largas e é que realmente había detrás un problema estrutural no albergue, que era que este non estaba dotado nin do saneamento nin dos suministros necesarios para o seu funcionamento. Estamos hablando de desagües, suministro de agua e suministro de luz. O albergue da Chaínza dispón de 25 prazas distribuídas en 6 dormitorios de 4 prazas en liteiras, máis unha habitación adaptada. Está dotado cunha cociña con electrodomésticos e dispón de lavadora e secadora, entre outros servizos. A Asociación de Persoas con Diversidade Funcional Ámbar conta cunhas instalacións renovadas e máis confortables grazas ao reacondicionamento térmico da nave situada en Xarás. Ademais de optimizar a eficiencia enerxética do inmoble, permite habitalo como un centro pro desenvolvemento de novas actividades, entre as que se contemplan varias accións formativas recollida dentro do proxecto Talentos Diversos. Este programa, no que tamén se contemplaban as melloras acometidas na nave, está cofinanciado pola Fundación 11, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e a Deputación da Coruña.
O amor chega a Vilagarcía da man de Zona Aberta. O colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade pon en marcha a súa campaña de San Valentín. Co apoio do Concello van a instalar o propio día 14 de febreiro un fotocall na Praza de Galicia para que os namorados poidan sacar fotos. Ademais, sortearán unha cea para 2 comensais entre as persoas que fagan as súas compras nos establecementos asociados. Baixo o lema Quérete moito, Zona Aberta de Vilagarcía impulsa a súa campaña de San Valentín. O colectivo busca con esta iniciativa animar as vendas no comercio e hostalería de Vilagarcía coincidindo co Día dos Namorados. Por ocasión, a entidade vai instalar un fotocall na Praza de Galicia o propio día 14 para que os namorados saquen as súas fotografías. El día 14 se va a hacer un fotocall en la Plaza de Galicia, sería de 12 a 2:30. Y sería para que todas las personas que compraron en el pequeño comercio, bueno, y en locales de hostelería, que quieran hacerse una foto con el fotocall. Para poder levar de recordo esa foto chea de amor, abondará con presentar un ticket de compra. Ademais, por mercar nos estabelecementos comerciais e hostaleiros asociados, a clientela entrará no sorteo dunha cea para 2 persoas. Se hará un sorteo para el día 17 de febrero, que será de una cena para 2 personas, para incentivar también, aparte de las compras en el comercio, lo de hostelería. O Concello de Vilagarcía colabora con esta campaña. De feito, o encargado de darlle forma ao fotocall será o Departamento de Parques e Xardíns. Estamos encantados de colaborar con esta iniciativa en concreto e con todas. Bueno, animar a xente, como sempre, pois que veña a Vilagarcía, que faga esas compras no comercio local, que disfrute da nosa hostelería e que aproveite pois para neste 14 de febreiro, que aproveite para facerse esa foto no fotocall, que seguro que vai a ser moi bonita e que vais a quedar de recordo. E chegámonos agora ata a Pobra. Ali a concelleira de Promoción Económica, Amparo Cerecedo, procedeu esta mañá a entrega da viaxe Eurodisney a Iván Fidalgo, gañador do Premio Estrela da campaña comercial levada a cabo durante este pasado Nadal. A viaxe conta co patrocinio de Congalsa. Iván Fidalgo e a súa dona Jessica Abelleira recibían con gran ilusión o premio. Xunto aos seus 2 fillos viaxarán proximamente a Eurodisney, despois de que o seu pasaporte resultara premiado no sorteo organizado pola Concellería de Promoción Económica dentro da campaña Pasaporte a Disney, co fin de incentivar as compras durante o pasado Nadal. Una ilusión y esperemos que nos encante visitar Disney, ya que nunca hemos estado, que los nenos nos disfruten, mucho nuestros 2 nenos. Sí, sobre todo el mayor está deseando ir ya para poder montarse en todo. Sí, la verdad que sí, e conocer a Cars. Dende o Concello destacaron a importancia desta campaña coa participación de máis de 40 establecementos da localidade, en a que se repartiron máis de 4.500 pasaportes. Foi unha campaña moi exitosa, hai que ter en conta que tuvo a duración dunha semana, donde participaron máis de 40 establecementos e donde se repartiron alrededor de 4.500 pasaportes. Co cal, que significa eso? Bueno, pois eso por unha banda significa que a veciñanza sigue confiando no comercio de proximidade, nas tendas tradicionais, e tamén significa pois que o premio, o que era a campaña, pois era todo un atractivo para nosos veciños. A iniciativa comercial conta coa colaboración da firma Congalsa, para quen apoiar o tecido local é unha das súas señas de identidade. Para Congalsa, apoiar o tecido empresarial local e a sociedade é unha das cuestións fundamentais dentro da súa responsabilidade social corporativa e continuaremos apoiando este tipo de iniciativas e, bueno, igualmente felicitar tanto a Iván como a Jessica polo seu premio. Esperamos que sea unha experiencia inolvidable. Dende o Concello aproveitaron tamén a ocasión para agradecer á firma Congalsa todo o seu apoio un ano máis con esta iniciativa. Ribeira quenta motores para a celebración do Entroido, que repartirá 8.500 euros en premios tanto nos concursos de disfraces como no Festival de Murgas. No apartado musical, o prato forte será a actuación de King África, que compartirá cartel con Diego Moreira e Mario Álvarez.
Entre o 13 e o 18 de febreiro, Ribeira vivirá un entroido cheo de cor con actividades para todos os públicos. A animación musical de rúa abrirá o programa o venres, mentres que o sábado os nenos serán os protagonistas coa actuación de Paco Nogueiras no Auditorio Municipal e a festa infantil das amas de casa no Liceo. O domingo a carpa de entroido do Malecón acollerá a choqueirada infantil cun concurso de disfraces que repartirá 500 euros en vales de compra. O luns terá lugar a gran festa nocturna coa actuación estelar de King África. Vai a estar King África presentado por Diego Moreira e Mario Álvarez, que son tamén ben coñecidos no ámbito galego. E despois vamos a ter unha sesión de DJs con Manu GZ, tamén creo que é ben coñecido nesta comarca, e máis alá desta comarca tamén, pero aquí especialmente, e con DJ Enter, que ademais da súa popularidade entre a xente moza, xa estivo en algunha ocasión tamén en Ribeira, con grande éxito entre a mocidade. O martes, Festivo Local desenvolverase o tradicional Festival de Murgas e Comparsas que repartirá 6.000 euros en premios. Que esas murgas adultas van a competir por un primeiro premio de 1.000 euros, un segundo premio de 600 euros e un terceiro premio de 400 euros. Haberá tamén ese premio especial para a murga local, porque creemos que a nosa xente pois tamén debe estar recoñecida e, polo tanto, ese primeiro premio para a mellor murga local vai a ser de 800 euros. Teremos ese xurado de entroido profesional, que desvelaremos máis adiante, e cada murga participante pois contará xa de entrada solo por participar cunha gratificación de 200 euros, que ao final pois polo menos dá para tomarse algo despois de pasar unha boa tarde. Temos ese festival que vai a estar presentado por Carla Numo e Telejaita. Os festexos chegarán a súa fin o mércores de Cinza co enterro do Felipe a partir das 7:30 da tarde na Praza dos Mariñeiros. Durante todo o entroido desenvolverase ademais un concurso de disfraces nos distintos establecementos hostaleiros da vila. Os interesados en participar no certame, que repartirá preto de 2.000 euros, poden consultar as bases na web municipal ribeira.gal. E antes de marchar, apuntamento deportivo, as augas da ría de Arousa collerán esta fin de semana a 17ª bandeira de Bateis Porto de Vilagarcía. Na cita participarán uns 600 remeiros coa participación de todos os clubes da provincia de Pontevedra e coa implicación de entre 90 e 110 embarcacións. Na regata competirán 12 categorías nas modalidades masculina e feminina. A proba estará marcada polas condicións meteorolóxicas, pero dende a organización agardan que o tempo dea unha tregua. Esta tiña que ser de feito a cuarta proba do calendario, pero esas distintas alertas meteorolóxicas convértena desta volta na primeira. Intentar que o tempo mellore, que nos deixe competir, que é o que queremos. As regatas son o sábado e domingo, empezan ás 10:30, participan todos os clubs da provincia de Pontevedra, sobre 13-14 clubs somos. Ao ser a primeira regata non é un número determinado de embarcacións, pero, bueno, por outros anos estaremos entre 90 e 110, anda a horquilla aí, co que se xuntarán uns 600 deportistas, 12 categorías, desde alevín, infantil, cadete, juvenil, sub-23 e senior, tanto masculino como femenino. E así marchamos de contado o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola e a información que continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí. Adeus.